Alejandro Campos é fillo do alcalde de Dozón e administrativo da empresa avícola Tratante. Xunto con el, María Cuíña de Lalín responsabilizaránse do cargo de vicepresidenta, como secretaria María Paz Vázquez de Rodeiro e como tesoureiro propón o lalinense Antonio Lamas. A candidatura contempla a 6 vogais: David Caramés, Begoña Rodríguez, Abel Vila, Javier Busto, Julio Benigno López e María Dolores Pallares. É un representante de cada un dos outros concellos da comarca do Deza. Ademais, outro aspecto salientable da candidatura que presentamos é que o 40% das persoas son mulleres, co cal se vai a cumplir coa Lei de Igualdade, que obliga a ter un mínimo do 40% de representación femenina nas candidaturas. O cabeza de lista destacou tamén a variedade de sectores que están representados na candidatura e apostou por un incremento de socios. Creemos que o activo máis importante que ten a Asociación de Empresarios do Deza é precisamente o seu número de afiliados. Entón, digamos que un dos objetivos que nos marcamos é que temos que facer medrar o número de asociados para que a asociación colla máis forza e se xa máis representativa posible da comarca.